os mariñeiros pro mar. Non te aflixas, Marusiña, porque cada noite o claro luar regresará. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán asiña. Vense brancas a la lonxe voan, tres gavotas nun outeiro. Marusiña, lonxe lanchas están dos mariñeiros do Seito. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán asiña. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán. Pechamos aí a porta para que, ainda que temos ventanas abertas, pero pechamos a porta. Apagamos os móviles, por favor. Non sei onde está o meu, pero espero que este apagado. Aquí encima dun quebro. Sí, no. Apagamos os móviles, o modo avión, xa sabedes. E, como sempre, pues bueno, imos dar comenzo esta segunda xornada, correspondente ao 17º ciclo de xornadas de información sociosanitaria de Outes, e segundo, como sabedes, segundas xornadas do programa universitario de maiores en Outes, ainda que hoxe vamos a falar de pediatría, pero bueno, non lles importou moito na universidade, correspondente ao cuarto ciclo da USC. A charla como tal será a 130, dende que comenzamos esta aventura. Como sempre, agradecer ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, á Sociedade Galega de Xerontoloxía e Seriatría, ao USC, por suposto, a Disbismur, que nos ten aquí o detalle que lle imos dar a Marián, así que remate a charla, a Terra de Outes, a Asociación Cultural, e a Xerencia de Xestión Integrada, que nos dá o visto bo para que podamos facer estas xornadas, non? A charla de hoxe, pois, bueno, é unha charla que está de moi actualidade, a verdade é que este ciclo nos é un ciclo moi social, máis que clínico, e nos la vai a dar a doctora Marián Rodríguez Blanco, ela é pediatra no hospital, esperamos a que acaben aquí os técnicos, se non isto é un guirigay, cando querades empezamos. Vale.
Pois eso, a doutora Marián Rodríguez Blanco, pediatra no Hospital do Barbanza, fixo primaria anteriormente, pero ahora está no hospital. Ela é membro da plataforma So Sanidade Pública, igual que eu, somos membros da asociación, e a verdade é que o tema da pediatría, eu tiña moitas ganas en xeral a como está a pediatría, para que tuviéramos unha visión global da pediatría en si mesma, das enfermedades máis prevalentes, que así yo plantexei a Marián, e saber como está a pediatría, non digo en Galicia, cal é o futuro da pediatría, Dios mío. Falaban incluso de reconvertir os pediatras en xeriatras, en Galicia non sería unha mala opción, e pasar, pero bueno, son cousas que saldrán despois no coloquio. Como decía, ela foi tamén pediatra de primaria, polo tanto controla perfectamente todo o que vai a falar hoxe. Como sempre, se tedes algunha dúbida, que hoxe eu teño varias, pero bueno, se tedes algunha dúbida e pode esperar ao final para poder despois ter ese coloquio que temos posteriormente para todas as dúbidas e para todo o que consideredes. E, sin máis, pues bueno, agradecendo, como digo, a todas estas institucións que participan na elaboración destas charlas e a todas e a todos os que estades, porque senón isto, como digo, pode haber moitos patrocinadores e moitos colaboradores, pero se non estades vos, isto non vale para nada. Vale, pues moitas grazas a todos e os deixo con Marián. Bueno, primeiro agradecer esta invitación, ainda que non sei se sería unha invitación un pouco envenenada. Envenenada. Como dixo, eu son pediatra no Hospital do Barbanza, son tamén delegada de CIGA no Hospital de Barbanza, quero dicir, isto digo, e son portavoz da Plataforma de Defensa de Sanidade Pública da comarca do Barbanza. Entonces son 3 personas e unha, e un pouco cando me plantexou esta charla, me plantexei como a plantexo, desde o punto de vista dun pediatra, desde o punto de vista dunha persona que defende os intereses laborales e profesionais dos pediatras, ou desde o punto de vista dunha persona que, como voceira da Plataforma de Defensa de Sanidade Pública, defende, digamos, o que a sociedade, o que a cidadanía quere, que a veces non é moi confluinte. A veces son intereses, o que me refiero que a veces son situacións no que se defende son cousas diferentes, non? Como o que está claro é que a pediatría está de moda, non? Pois este é un titular da Voz de abril. El déficit de pediatras se agrava en Galicia, pasan de 12 a 14% las plazas de pediatras ocupadas por outros médicos. Aquí se está referindo, da que non o dice no titular, a atención primaria. Isto da Voz de Galicia, isto nós, que deste mes convoca a movilización este domingo para exigir pediatras nos centros de saúde. O panorama actual é desolador. Isto da región, a falta de pediatras llega hasta a valedora do Pobo. Outra vez a Voz, esta é da hora, esta de outubro. A carencia de pediatras en Galicia se cronifica. O Correo Gallego, el Sergas buscará cubrir a falta de pediatras a través de la reorganización de recursos. El periódico.es, bebés en lista de espera, la falta de pediatras deja recién nacidos pendientes de revisión. Una familia de Cambados tiene que recurrir a la sanidad privada para la primera consulta de su bebé. Y esto es el diario.es, la oposición considera de gravedad extrema de que la Xunta diga que no habrá pediatras en todos los centros de salud. Isto foi a raíz de unhas declaracións da Serenta do Sergas, que dixo que teñamos que asumir que non iba a haber pediatras en todos os centros de saúde. E iso creou moita polémica cos partidos da oposición, non? Eu iba nombrando os periódicos en alto porque quería que quedara claro que son periódicos máis afíns ao goberno, menos afíns ao goberno. Entón, podemos verlo, se nós fóramos estudiantes de periodismo, podemos ver, pois nos pode parecer que el Correo Gallego é máis afín ao goberno porque pon el Sergas buscar a cubrir a falta de pediatras a través de la reorganización de recursos, o sea, está dicindo que o Sergas ten unha solución. Pois podemos pensar que el diario.es está máis en contra do goberno porque lle dá máis importancia ao que dice a oposición e pon gravedade extrema, entre comillas, pero o que está claro é que é un problema que está encima da mesa, porque
nadie pode obviar falar do tema, vale? De unha forma, facendo un planteamento dunha maneira ou de outra, máis agresivo, máis en positivo, máis en negativo, é un problema que está aí, e iso é o que é evidente. O que quería mostrar con eso era isto, non? Isto tamén, isto é de Faro de Vigo, non? Que el PSDG pide destituir a la gerenta de Sergas por esas famosas declaracións, e aquí Laje, que aparte desta zona, non? Aquí, sí, indicou que, según os datos del Instituto Galego de Estadística, en 2022 hai en Galicia 318 pediatras en atención primaria, mientras que en 2004 había 405, e además añadió que hai 192 ayuntamientos sin servicio de pediatría, máis del 60% de la superficie gallega, resaltado en negrita. Eu vou facer un pouco de abogado do diablo, quero plantexarmos todas as visións. Aí pon que o 60% da superficie gallega, non o 60% dos nenos galegos, porque aquí estamos xogando co que nos interesa decir tamén en un determinado momento, dependendo de onde estemos, non? Esos datos son verdad, pero resalto a superficie, non o número de nenos, dependendo, porque despois temos isto, temos La Vanguardia, que saqueu esta semana pasada: la natalidad del 2022 cae en España en cifras inferiores a los 2 años de pandemia. A natalidad en España ven picado e os galegos vamos en picadísimo. Vamos en picadísimo. Galicia se queda sin niños, es la segunda comunidad con el porcentaje más bajo de población infantil en España, seguidos por nuestros primos y hermanos, que somos asturianos, eles somos primeros e nosos segundos, ¿no? Despois Castilla y León, somos a zona peor, todos aquí pegaditos. Y pone solo Asturias, donde los niños de entre 0 y 14 años representan el 10,2% de su población, está peor que Galicia, que os nenos de 0 a 14 anos son un 11,4%, que es un 3 y pico por ciento menos que a media nacional. O sea, que a media nacional está en torno a 15% e nos estamos en un 11,4%. Pero aquí que estamos en Montes, cantos habitantes de Montes? 6.200. Estamos así unha villa media. Pero a mí me parece moito máis importante esta parte. Bueno, non moito máis importante. Al tiempo, la comunidad gallega registra unha das tasas máis bajas en el ámbito rural. En el ámbito rural os nenos son un 5,9%. Quero decir que isto nos dá unha idea. Si a media nosa é un 11% e o rural galego, que é moi amplio, son moitos desos concellos, é un 6%, quere decir que hai zonas de Galicia que teñen un 20%, que están por encima, se vamos a Ames, están por encima da media de España, pero os nosos nenos están moi concentrados na PNO. Vale. E en medio desto, que non hai pediatras, non hai nenos, outro tipo de artigos. Traballamos a mínimos para máximos. Pediatría ao límite no centro de saúde no hospital. Isto é un artigo de principio deste mes, que me entrevistaron a min e a unha das pediatras de Ribeira. Tamén, a pediatras advirten unha epidemia de virus respiratorios, piden calma, recursos e mellor planificación, porque vemos que está saturado, que as nosas urgencias están saturadas. E isto saliu onte. Este é un inquietud entre os pediatras por os virus que levan as urgencias gallegas un 63%. Entón, temos poucos pediatras, temos poucos nenos, pero parece que isto está explotando. E sí, un pouco está explotando. Aínda estamos en unha situación anómala no sentido de que é unha explosión maior por o tema por a situación da que veñen os nosos nenos estes 3 anos de non relacionarse, pero isto sempre, o sea, o virus respiratorio sincicial, a bronquiolitis por virus respiratorio sincicial é a primeira causa de ingreso en menores dun ano en todo o mundo de fai moitos anos. De feito, cando eu empecé no Hospital de Barbanza fai 25 anos, no Centro de Saúde de Ribeira había 2 pediatras, unha persona un par de anos maior que a mí e outra persona que a mí me parecía moi maior en aquela época, que debía ter os anos que teño agora, claro, 55 anos. Entonces, el me decía que el collía as vacacións en novembro, que traballaran os novos, que el no verán, aínda que non sustituían a súa compañeira, vendo os 2 cupos, traballaba moito menos que en novembro vendo só o seu cupo. O sea, el tiña claro na súa experiencia que novembro era un mes terrible para nós, porque o sincicial empeza en outubro, sigue novembro, decembro, e en febreiro empeza a baixar. Entonces, pero sí que é verdad que este ano serán unhas características especiales, que
que os nosos nenos estuveron moi aillados, entonces non se foron inmunizando e de repente esos sistemas inmunes están pouco entrenados e entonces isto é boom. O que é normal que en novembro teñamos sincitial está desbordando porque vimos de 3 anos moi especiales para os nenos que naceron nestes 3 anos. O que vos decía, non? Isto é a evolución dos nacimentos, non? Estos son os nacimentos en Galicia, estos son as mortes e isto o saldo vegetativo, que en torno a 80, en 5, así, empeza a ser negativo. A partir de cae unha baixada, como se estabiliza, e agora se volve a baixar máis os nacementos nos últimos anos. Cada vez somos menos. Isto é... Pero, nacen menos nenos, pero bueno, non todo ten que ser relativo. Tamén morren menos nenos, vale? Moitos menos. Estos son as defuncións por edades, non? Isto é de 0 a 4 anos, de 4 a 10 e de 10 a 14. Vedes que, claro, son números totales e, bueno, de 0 a 4 é bastante máis alto que de 4 a 10 e de 10 a 14, porque a maioría dos nenos morren no primeiro ano de vida. A maioría dos nenos morren nos primeiros meses de vida, non? En relación a prematuridade, problemas no parto ou enfermedades graves que nacen por enfermedades conxénitas, non? Entonces, os nenos que morren fundamentalmente no primeiro ano de vida, non? Pero vedes que a tendencia nos 3 é a baixa, non? Cada vez morren menos nenos. Isto é OUTIS. Os nacimentos 2007 e 2019 son como anos raros, vexo, non? Porque vemos que entre 2008 e 2014 nos movemos 36, 40, o sea, entre 35 e 40. Aquí parece que empezan a desentender os partos. Aquí 2019 é este 14 e 2007 é 25, que parece, bueno, en tan poucos nacimentos pode haber un ano un pouco diferente, non? Pero vemos, isto vendría a ser o cupo de pediatría, non sei se é o cupo actual, pero os pediatras vemos de 0 hasta que cumplen 15, entonces vemos nenos que están en 15 anos de nacimiento, non? Porque se fixéramos como os chinos, que o ano 0 xa o ano 1, como se fai agora, non? Que é o lío este de que en infantil están en sexto cando están realmente cando teñen 5 anos, non? Entonces, estamos falando dun cupo en torno a 500. Non sei exactamente cando é, pero ten que moverse en este número, máis ou menos. E a tendencia, o que vemos é lentamente tamén unha tendencia descendente, vale? E entonces, con esta situación, eu teño datos así máis específicos, teño só de 2009, porque en 2009 é moi difícil buscar e saber cantos pediatras temos, cantos cupos teñen, cantos nenos teñen cada cupo, cantos pediatras itinerantes hai. Teño esos datos do 2009 porque hai un estudio, o Sergas en ese momento, a Consellería fixe un estudio para poñer un pouco como vos quero dicir que o problema de pediatría non é da hora. En 2009 se fixeron un estudio cupo por cupo, como estaban os pediatras, que nenos tiñan, cantos tiñan, cantos nos tiñan, e para intentar buscar unha solución reestructurando, vale? Por exemplo, en ese momento pois había 50 pediatras dos cales en pediatría e 50 en atención primaria e 50 no hospital, dos cuales dos 50 en atención primaria 9 eran itinerantes. Itinerantes son pediatras que van a distintos consultorios, vale? Vai máis unido a rural, donde hai máis pediatras itinerantes é en Lugo e Ourense, vale? E entonces, en isto, eu o que pregunto é que queren as pediatras, que queren as familias e que queren os gobernos? E non coinciden nada, bueno, entonces, as pediatras queren vivir nas 7 cidades galegas e non ser nas 7 cidades galegas vivir en algunha vila da costa. Pero es que eso é
porque non somos máis que un reflexo da sociedade. Porque a realidade é que as galegas e os galegos queren vivir nas sete cidades e vivir na costa, viven en torno á P9. Esa é unha realidade, e nós somos parte desa realidade, nós somos diferentes, non? Eso, das que non queren vivir nas cidades, algunhas en vilas e aldeas, pero as familias, hai xente que non quere vivir en esos sitios, sobre todo, pero son minoría. Entonces, temos un problema. Que queren os gobernos? Utilizamos moito o de vertebrar o territorio, que decimos que temos un problema porque temos a todo o mundo ao redor da P9. Vertebrar o territorio é que nós que somos unha zona tradicionalmente de poboación moi dispersa se manteña en certa forma esa dispersión, pero vemos que esa dispersión vai quedando a costa de xente maior, a xente nova non está aí, non? Unha das razóns pode ser porque non hai traballo, ou outra das razóns é porque non hai servicios, non? Entonces, realmente, vertebrar o territorio significa pensar a longo plazo. E eu me pregunto, ainda que é verdad que aquí tuvemos varios presidentes no goberno de largo alcance, que sí que, porque digo, claro, eu son político que vou a estar 4 anos no goberno, a mí o que pase dentro de él, vou a solucionar o da hora, non? Porque se eu teño que buscar, eu acabei a residencia, empecé aquí a traballar no 98. Desde que eu recordo hai problemas coa pediatría. E empecé a traballar, o sea, me empecé a formar no 94 e empecé a ser fui pediatra no 98. Entonces, dices, tendrá que ser algo que fagamos con tempo. O que me pregunto é se os que están gobernando realmente teñen unha visión a longo plazo ou teñen unha visión a corto plazo, porque a veces a visión a longo plazo pasa por facer cousas que a corto plazo a mellor non gustan. Temos que ter unha visión máis alá. Despois os pediatras prefieren non traballar un son nun centro. Hai xente que se move no concurso de traslados para ir a un centro onde hai máis pediatras, porque, bueno, podemos compartir dudas, podemos comentar un caso, entonces traballar hai xente que pode preferir traballar sola, pero a gran maioría prefiere traballar en centros onde hai máis dun pediatra. E os pediatras prefieren non facer itinerancias. As plazas donde teño que ir cada día a un sitio ou sitios diferentes son menos atractivas. É máis difícil que se cubran. As familias o que queren é non ter que desplazarse para ser atendidas por pediatras, entón entramos en colisión. O primeiro, vou decirlo aquí, o primeiro que dicen os pediatras cando temos reunións de pediatras da atención primaria é, bueno, se collen o coche para ir á piscina, poden coller o coche para ir ao pediatra. Eso é o primeiro que poden. Despois sí que pasan cosas, por exemplo, eu fixen no seu momento alguna sustitución en unha plaza en Ourense que era Castro Caldelas Maceda, non sei se esa é a carretera, antigua carretera Madrid, non? Maceda está relativamente cerca de Ourense, debe estar a 20 km, e Castro Caldelas a 50. Claro, a Castro Caldelas iba 2 días e 3 a Maceda. A realidade era que se un neno de Castro Caldelas se poñía enfermo un 2 días que eu non estaba en Castro Caldelas, pois viña a Maceda. Pero, se o neno que estaba en Maceda se poñía mal os días que estaba en Castro Caldelas, iba ao hospital, non iba. Porque lle quedaba máis cerca ao hospital a 20 km, que ir a Castro Caldelas era como unha sensación de que estou dando marcha atrás, non? Entón, esa é unha situación, probablemente así, quero dicir, estou falando dunha, esta debe ser unha das itinerancias con poblaciones máis dispersas. Eu, cando empecé no Barbanza, os pediatras de Ribeira iban un par de horas, 1 ou 2 días a semana a Aguiño. Eso ahora xa non se fai, vale? Pero eso é unha itinerancia moito, non tes tanta sensación de distancia como podía ser en Maceda e Castro Caldelas, porque aparte, bueno, no inverno de Maceda para Castro Caldelas é que iba, a veces iba indo a neve, para ali tamén, non? Te ibas metendo máis na montaña. Despois, se o goberno pensa en cousas eficientes, cando falo eficiente, non fago de algo que sea eficaz, eficiente é algo que económicamente é rentable. Económicamente o máis rentable é ternos a todos, é centralizarnos. Por qué? As recomendaciones habituales é que un pediatra teña en torno a 1000 pacientes por cupo, a recomendación que un pouco menos que os de familia,
que non teñan máis de 100 nenos menores dun ano, que xa, 100 menores dun ano, porque si é máis ou menos 100 menores dun ano, se implica que vas a ter 1500, pero, por exemplo, Outes debe estar rondando este número, Rianxo, como en estes momentos hai solo un pediatra, está rondando os 1300, se pasa de grupo, non? Entonces, se eu o teño no mesmo sitio, vou a ter, en este caso Rianxo e Outes está moi separado, pero imaginaros, non? Que isto pasara, non me sei o cupo de Noia. Se o meto en Noia, pois entonces teño 2 pediatras que cada un vai ter 800, e incluso ao mellor en vez de 3 xa fo con 2, ou en vez de 5 xa fo con 4. Se eu centralizo, vou a ter cupos máis axeitados. Entón, desde o punto de vista económico a corto plazo, estou falando, económico a corto plazo, que iso vai en contra da idea de vertebrar o territorio, que vos decía, claro, son cousas, pois iso é máis barato, o máis eficiente desde o punto de vista económico ese. Outra cousa é, desde o punto de vista económico, do que o Sergas gasta. Claro, outra cousa é, se iso vai facer que a población se marche das zonas máis rurales, que a mellor, desde un punto de vista da economía global, non é o mellor. Pero desde o que gasto do meu bolsillo, así a cortito plazo, vendo aí, sí. Vale. Pois as pediatras, como todo o mundo, prefieren ter un traballo de mañá que de tarde. Pero as familias queren elexir, non? É a razón para que os cupos máis difíciles de encher son os de tarde. Porque se podo elexir, en este momento, onde hai falta de pediatras, vou elexir un cupo de mañá. Incluso hai xente que prefiere, incluso, viaxar, o sea, ir a ter un cupo máis lonxe de Santiago, pero que sea un grupo de mañán, un cupo de mañán, que un de tarde. Bueno, vos pensades, sobre todo se tes nenos pequenos, un cupo de tarde fai que prácticamente non os vexas. Bueno, os preparas para ir ao cole. E cando chegas, moitas veces están casi dormidos. Entón, claro, eso... Para eso é unha... Para eso Sergas inventou as plazas deslizantes, vale? As plazas deslizantes intentan conciliar os intereses dos profesionales cos intereses da poboación. E que son as plazas deslizantes? Pois son plazas nas que uns días o teu pediatra, o teu médico de familia, pois luns e viernes está de tarde e martes e miércoles xoves está de mañá. Entonces, bueno, pois a mellor para un control de salud pides a cita de tarde, pero o día que está enfermo non te supón un problema ir de mañá porque ese día o neno non vai a escola, non? Entonces xa teño que modificar, teño que buscar, o neno non vai poder ir a escola, xa teño que buscar a mellor no meu traballo e tal. Entonces, digamos que esas plazas se crearon para buscar conciliar. De feito, en estes momentos é máis fácil obligar a unha persona fixa a estar onde non quere que a un non fixo. Estamos en un momento de pleno empleo na pediatría e na medicina en xeral. Entonces, eu como fixo, de feito, eu estuve facendo algunha tarde en Ribeira de tarde, xusto antes da OPE, porque non había forma de cubrir as plazas de tarde de Ribeira. Unha se convertiu en deslizante para cubrila, eran 2 de tarde e ao final segue unha de tarde e outra deslizante porque foi... E por que se cubriu agora? Porque na OPE tú estás dos últimos e tens que coller unha plaza e as plazas que ofreceron foron as que nadie quería. Tarde, lonxe de a persona que está, que por encima é bastante lonxe, tuvo que collela e ten que estar traballando nela. Esa persona en 2 anos que vai poder pedir concurso de traslados, tendo en conta que da miña zona, de do Morrazo, calquer plaza vai ser mellor que esa que ten. Se pode acercar a unha plaza de mañá, unha deslizante ou unha de tarde máis cerca de onde está. Se eu son unha persona eventual, que teño unhas listas que me poden penalizar e me dicen tens unha interinidade na plaza de tarde en Ribeira. Digo, non a quero. Es que te vou a penalizar, non a quero. En 2 días me están facendo outra cousa, porque non se poden permitir que eu este no paro. Claro, se eu teño a plaza en propiedade, teño que collera, porque senón teño que renunciar. Pero os eventuales en estes momentos teñen esa capacidade, de feito, unha das plazas de Ribeira se convertiu en deslizante para que un eventual ocupáramos en determinado momento, porque era a única forma de conseguir que... Me refiero que a veces os intereses son... aos gobernos o que non lle interesa salir en prensa solo con novas positivas e evitar as negativas. Eso é algo, todo isto
buscar aí, e despois os pediatras queren, sobre todo neste momento que están totalmente sobresaturados, as sendas controladas, o sea, as sendas controladas é que non poda haber 60, que non me poden citar 60 nenos nun día, que non, en unha mañán, e as familias queren ser atendidas de forma inmediata. Entonces, cando hai moita demanda, eu veño dunha reunión hoxe que os pediatras decían que non querían unha senda con máis de tantos, porque que iso é imposible, porque a atención non é adecuada, non? E que eles alegan que hai certas patoloxías que non teñen por que ser vistas no día, non? E que a mellor vendo patoloxías que podían esperar correndo, outros pacientes que necesitaban máis tempo non teñen tempo para ser vistos, non? Entonces, isto é a situación da pediatría con todos os matices. Eu quería transmitir aquí, por eso vos decía, me podo estar en unha... teño claro o que penso, pero bueno, me podo ver en unha reunión da plataforma sendo moito máis reivindicativa coa parte da poboación e unha reunión como sindicalista como os pediatras que me dicen, non, pero es que a que me refiro que son puntos contrapostos, vale? Despois vichedes que falaba de que había nenos, un 10 ou 14% de pacientes que non estaban sendo atendidos por pediatras, non? Entón, a que se refire? Se refire fundamentalmente, fala de atención primaria e normalmente son médicas de familia que teñen o que é un curso de puericultura. Agora é máis da miña época, había un curso de puericultura que eran 9 meses, a pediatría son 4 anos, e agora ese curso de puericultura xa non se fai, pero hai algún máster que hai médicos de familia que fan ese máster. Entón se sente que está cubrindo plazas de pediatría. Despois, por exemplo, nas ausencias, nos PACs normalmente non hai pediatras, e despois nas ausencias hospitalarias tampouco hai sempre pediatras. Unha, por exemplo, na nosa, en Nova Arbanza, nos estamos localizados, a primeira atención é o médico de familia e o médico de familia nos chama se considera. Pero é unha urgencia dun gran hospital, en urgencias que máis estas son os residentes de pediatría ou os residentes de médico de familia. O sea, durante a época de formación, as guardias de porta fan fundamentalmente persoas en formación, en este caso concreto, que están formándose como pediatras ou que están formando como médicos de familia. Son os que fan a maioría das ausencias hospitalarias. Agora, nesta época que hai moito, hai reforzo con máis asuntos, porque hai tanto paciente que hai, por exemplo, en Santiago hai un reforzo de tarde, hai unha persona maiores de tarde e así, pero bueno, nos estamos movendo aquí. Puxen tres datas, puxen 2004 porque era da que falía, a que nombraba Laje realmente, vale? Puxen 2009 porque é a que eu teño moitos datos, e 2022 porque é actual. Porque claro, cando vas ao Instituto Galego de Estadística tes algún dato, pero non, por exemplo, no 2004 había 405 pediatras de atención primaria, no 2009 326 e agora 318. Sei que no 2009 había, desos 326, 66 eran itinerantes. Esos datos non os teño dos outros, porque esos os teño por ese informe que teño dese estudio que se fixo no 2009. Esos datos os Sergas os ten, pero os que non están moi agachados, non hai forma de sacalos. Eso quere decir, fijaros, que no 2004 cada pediatra tiña unha... O sea, o que lle tocaba a cada pediatra serían 775 nenos, no 2009 975 e no 2020 840. Me refiero que aínda o por momento era este, vale, menores dun ano nos movemos 2004 e 2022 parecido, 46 e 47, e 2009 66, había bastantes máis, e de 1, 2, 3 anos tamén os números son máis parecidos casi ao 2004 que ao 2009. Distingo eso porque a hora de elaborar os CUP, nos estudios que dicen o que é recomendable, está recomendable non pasar de tantos pacientes, pero se considera un grupo do que non te, o grupo que máis traballo dá ao menor dun ano e despois 1, 2, 3 anos. A partir dunha edad os nenos xa van un pouco pediatra, non? Pois a mellor teñen un proceso ano, pero no primeiro ano suelen ter máis e
Cando empezan a escolarización ou ir á guardería, vamos, están ali todas as semanas. A carga de traballo non é a mesma con 14 anos que con 14 meses. Feito, unha das miñas sustitucións en Monforte, que había unha persona que ainda non estaba jubilada porque non tiña os anos, que era cao daquela, el veía de menos de 7 a 14 e eu veía de 0 a 7, porque ele estaba ali para acabar de cotizar, e a min me parece, decía, bueno, non se preocupe, xa cando veía levantarse con 69 anos, pero a carga non ten nada que ver. Entonces, vendo isto, parece que estábamos moito peor no 2009, non? De carga de traballo. Pero que pasa? As familias cada vez exixen máis ser atendidas por pediatras. Eu tamén me acordo cando os pediatras só veían hasta os 7 anos. A mí xa non me colleu, pero cando eu era estudiante, o último ano, cando estaba facendo as prácticas en Vigo, Vigo era o último hospital que quedaba que só estaban en pediatría hasta os 7 anos. O sea, os nenos de 8 anos xa ingresaban en medicina interna, e era ao lado dun de 90. Xa era o único que daba en Galicia, pero isto estou falando do 91 que estaba acabando. Claro, eso non nos entra na cabeza. O neno de 8 anos este é unha planta de hospitalización que non sea pediátrica. Despois tamén hai un aumento da complexidade dos pacientes. Primeiro, hai un gran aumento da prematuridade, probablemente en relación a que temos fillos máis tarde, a que hai moita fecundación. Todo isto fai. E, ademais, os prematuros e os grandes prematuros sobreviven moito máis que antes. Pero son nenos que teñen máis problemas que os nenos non prematuros. O sea, son nenos que xeneran máis, o sea, van a xenerar máis atención. Por respiratoriamente van a ter máis problemas. Por exemplo, ahora, con isto que estamos agora do sincitial, o riesgo para os grandes prematuros é tan grande que, de feito, xa de fai moitos anos, tanto os nenos prematuros como os nenos cardiópatas, que sabemos que van a tener menos de 6-7 meses na época do sincitial, se lles dá un tratamento preventivo, que é un anticuerpo monoclonal, que se dá a esos nenos, porque sabemos que os nenos, como teñan o sincitial, va a ser unha enfermedad grave, non? Entonces, despois tamén hai un aumento de enfermedades crónicas que antes non sobrevivían ao primeiro ano de vida. Hai unha serie de enfermedades que nos estudiábamos e que só conocíamos pediatras porque eran nenos que non sobrevivían, que ahora sobreviven. E, de feito, o seguinte problema poño aquí, cambio nas idades de atención. Ahora, os pediatras vemos en primaria, e o día que cumplen 15 anos se van para o médico de familia, en hospital para os ingresos, sí, pero sí que é verdade que os crónicos non é tan así. Por exemplo, eu no Barbanza, que levo nenos diabéticos tipo 1, os paso a adultos aos 18 anos, non os paso aos 15. E levo tamén os nenos asmáticos, que sí que os paso aos 15, pero se son nenos nos que eu empecé un tratamento de unha inmunoterapia, que son 3 ou 4 anos, e me falta 1 ou 2 anos para acabar a inmunoterapia, eu o paso cando finalicei ese tratamento. Canto máis complexo o neno, máis tarde os pasamos. Aos pais, ao neno non sei tanto, pero os pais destos nenos crónicos, lles costa moito ese cambio. E despois hai un tipo de nenos que temos agora un problema que, non sei, nenos non, de personas, porque xa non son nenos, de enfermedades complexas, síndromes que a mellor son, teñen 20 anos, pero pesan 20 kilos, que están en unha unidade especial, bueno, son nenos que teñen a veces aparatarse na casa, tal, e hai como unha terra de nadie, e que pasa? En que momento pasan adultos? Porque agora temos esa unidade creada en pediatría e que van a estar en pediatría hasta os 20, hasta os 30, hasta os 50. Bueno, son pacientes que probablemente poucos cheguen aos 50, pero a realidade é que é un problema. Aquí se crea un problema cada vez que ese neno ten que ingresar así, porque os pediatras de planta dicen que xa ten 22 anos e que xa non ten que ingresar aquí. Entón, son pacientes que antes existían menos, ¿no? E que agora existen máis, porque todos estes pacientes sobreviven máis anos. De feito, bueno, no seu momento se crearon, hubo un momento que os de adultos tuveron que entrar na celiaquía, porque ao principio a celiaquía era unha cousa de pediatras. Ahora é unha cousa, e isto tamén, ou a fibrosis quística, que é unha enfermedad con problemas respiratorios de inmunidade importantes, que antes poucos chegaban á edad adulta.
aí foi, eu penso que a fibrosis quística foi coa primeira enfermedad que se crearon unhas unidades de traspaso, o sea, que é un tempo en que os pediatras e os adultos levan esos nenos de forma consulta hasta que en 2 ou 3 anos pasan, porque es que os adultos eran a nós os tratábamos uns anos, eu de residente ainda me acordo de morrer un neno nunha guarda miña que tiña 8 ou 9 anos. Claro, eran nenos que era excepcional que chegaran a pasar a adultos, pero ahora unha fibrosis quística, o normal é que a maioría que teña unha vida larga. Vale, entonces nos movemos en isto. As familias exixen máis ser atendidas por pediatras, aínda que temos menos nenos, temos nenos máis complexos, vale? Temos aí un grupo máis importante de nenos máis complexos, e a edad que chega o pediatra cada vez é como un poquinho máis. De feito, eu cos diabéticos tipo 1, que son pacientes que necesitan, bueno, son complicados, e aparte, hai 2 razóns polas que non os paso os 15 anos. Unha, porque teño poucos e é unha patoloxía que me gusta moito. Cando ollades a un médico ou a unha médica decir que te gusta unha patoloxía, date por fastidiado. Porque non nos gusta, o que te gusta é un paciente que te fai pensar, o sea, que te exige intelectualmente. Entón, normalmente é un paciente complexo, non? E porque sí que creo que é un momento en que son pacientes que fan moito autocuidado e que pasa, están na edad en que teñen que os pais de deixar de facer ese control e empezar a facelo eles, non? Entonces, facer ese cambio é máis fácil contigo, ou penso así, que levas conocendo ese neno mellor desde os 6 anos, desde os 4, desde os 7, justamente aos 15, coa adolescencia, co cambio de rol, de tal, pasar ao outro mundo. Entonces, bueno, pero aos 18, cando os paso, teño algunha que me ten dito adultos, e digo, home, a ver, desde 18 anos, xa te mandei ao ginecólogo, pois xa tendrás que ir, porque eu teño pacientes que entran solos na consulta, non? Pero normalmente quen o levan peor son os pais, porque, bueno, sí que é verdad que hai unha diferencia tamén. Quero decir, os pediatras en xeral, se un paciente crónico non acude, e un paciente que nos preocupa, acabamos dicindo, bueno, este que pasou, non sei que tal, chamamos, recitamos, tal. En adultos non, porque en adultos se supón que ti eres responsable, se ti non pasa o teu problema. Claro, eu podo pensar, bueno, se a familia pasa, o neno non ten a culpa, a nena non ten a culpa, non? Pois a mellor en familias máis que non te acuden moito, pois eu tuve unha paciente que ahora xa unha adulta que, claro, nunca me aparecía e acababa chamando, claro, eso non vas en adultos se acaba, se ti non vas é o teu problema, eres un adulto responsable dos teus actos, que se perdes unha cita tendrás que buscarte a vida. E ese é un cambio que claro, cando pasa adultos, cando eu agora que fago non fago unha consulta cando paso aos diabéticos a adultos, unha consulta na que eu vou a consulta de adultos, a primeira consulta que fan, e claro, a primeira vez que me sentei ali, o primeiro que lle dixo a médica foi, bueno, isto vas a ter momentos mellores, peores, isto vou acompañar na medida que ti queras ser acompañado. Estaba tratando como un adulto. Entón, a veces, moitas veces, esos pais tamén lle costa, ese cambio, non queren deixar a pediatría, cando me refiro nenos e nenas que teñen enfermedades complexas e complicadas, que supoñen un esforzo para o paciente, para os médicos que o levan e para a familia. Entonces, que digo que sin batería, quería ver como iba de tempo. Ben, vas moi ben. Bueno, isto un pouco para explicar que pode explicar esta situación de forma crónica, non falo en concreto desta explosión ahora por bronquiolitis, sino a situación crónica de temos menos nenos, pero temos unha situación que non teñamos antes. E iso fai que necesitemos máis, que non teñen que disminuir os pediatras a medida que disminuyen os nenos, vale? Porque estamos en esta situación. En cuanto a situación xeral cambiou, non? O gran cambio son as enfermedades infecciosas, non? O primeiro máis importante, antes que as vacinas, o máis importante do cambio nas enfermedades infecciosas foi o agua corriente e o alcantarillado. Iso fai un antes e un despois. É o que máis influiu no aumento
da esperanza de vida e en disminuir a mortalidade infantil. Miña nai me decía que cando era pequena tocaban a morto de neno casi todos os días ou casi todas as semanas, quer dizer, eso era como habitual. Eso, claro, xa non nos entra na cabeza, pero o gran cambio foi de cara a todo o mundo, pero cando esas condiciones non se dan, a mortalidade fundamental é menores de 5 anos. Eu que traballei en Afganistán e en Kenia, claro, o que te acaba cos nenos é unha diarrea, que aquí con un neno morde de diarrea xa algo fixemos mal todos, vale? Pero a auga, un agua de calidad que va moi unido a un alcantarillado, eso é un antes e un despois, vale? E despois están as vacinas, non? Entón hai un montón de enfermedades que prácticamente xa non vemos, non? Eu vin sarampelos porque os vin en Kenia e en Afganistán e porque a última epidemia de sarampelo foi cando eu era R1. A maioría dos meus, da xente, teño 55, da xente, 50K, meu compañero Manuel que traballou comigo 20 anos, non vira ninguna súa vida, vale? Hubo aí unha mini epidemia en Portugal fai un par de anos que chegou a algunha zona de Vigo, do sur de Galicia, pero a maioría dos pediatras dos en día, e despois, bueno, teño unha compañera que traballou moito en Barcelona, sí, pola zona de Barcelona, donde hai moita máis inmigración irregular que aquí e moita máis xente que nenos que veñen e ten vido algún, pero hai moitísimos pediatras de 30-40 anos que non viron un sarampelo na súa vida, e unha rubeola menos, vale? As papeiras se ve algo máis e agora que estas son como as vacinas de toda a vida, non? E agora coa varicela meningococemia, a varicela que é unha enfermedade que vemos moitísimo, cada vez tamén vemos menos, non? Porque agora está incluída antes de que estuvera incluída no calendario, moita xente apagaba, vale? Aquí se poñía hasta fai non moito, si aos 12 anos non tuveras a varicela, poñíanxa, porque a maioría das complicacións da varicela, o sea, a varicela en adultos e adolescentes é unha enfermedade con moitas máis complicacións que nenos pequenos, en xeral. Entonces, a verdad que cada vez vemos menos, porque aparte disso, o sarampelo, a rubeola, son cousas que eu, que levo 25 anos traballando, xa, a rubeola non vin nunca, e o sarampelo vin, xa vos digo, en DR1, que me acordo perfectamente, que estaba comendo na cafetería, me veu a chamar un adjunto onde dixo, teño aquí un sarampelo, ven a verlo, que é o único que vas a ver na tua vida. E despois tuvimos unha epidemia e vin bastantes aquela temporada, pero me chamou para decir, ven a ver isto, que isto non o vas a ver máis. E, bueno, como traballei fora, pois en outros contextos sí que o vin, pero, digamos, xa foron enfermedades coas que eu non traballei, pero a varicela sí que, sin ter datos, son consciente de como cada vez se ve menos, non? A pouquinho a pouco se vai vendo menos. Supoño que en 15-20 anos veremos moi poucas. E despois temos a meningococemia, que a xente máis maior daqui é o que chamamos a meningitis, porque, bueno, as meningitis é unha inflamación das meninges, que son o que recubre o noso sistema nervioso. A meningococemia é unha meningitis por un meningococo, pero no noso acervo cultural como galegos é a gran temida, non? Porque nos anos finais dos 60-70 hubo unha gran epidemia aquí, era endémica, había tanta que eu penso que todas as familias o teñen un neno ou unha nena fallecido ou un veciño que falleceu ou que quedou con secuelas importantes de a mellor unha amputación dunha perna. Entonces, eso o temos metido a lume, a xente, as abuelas, eso é porque viron moitas. Primeiro aquí se vacunou da C, agora a B acaba de estar, entón tamén sigue habendo, porque aparte o problema da meningococemia é que non estamos nesa época dos anos 60-70, 70-80, por aí. Pero é unha enfermedade pouco frecuente, pero moi grave, non? Pero sí que é verdad que, claro, nós tiñamos no Barbanza, que é unha por 100.000 habitantes e ano, máis ou menos se calculaba. Entón a nos tocaba unha cada ano e medio, cada 2 anos. E levamos un par de anos, cada 4 ou 5 anos, que está disminuindo eso. Siga habendo menos, o sea, non é... sigue habendo, pero, bueno, tamén estamos disminuindo, non? Se notou tamén un gran descenso cando se vacunou todo o mundo do meningococo C, e agora estamos aí, vale?
Despois temos enfermedades que siguen aí, como pode ser a gripe ou a bronquiolitis por virus respiratorio sincitial, que eu sempre digo, bueno, ahora está como moi de moda, pero é sempre a gran descoñecida. O virus respiratorio sincitial é a nosa principal preocupación nestes meses. Son pacientes que xa non é o número de pacientes, sino a complexidade dos pacientes. Vale, é unha enfermedade vírica como a gripe, que dura esos días, que ten unha evolución que hai en nenos que queda en un proceso catarral e en algúns que fai unha bronquiolitis. A bronquiolitis é o que sería o pulmón, é como un árbol, a tráquea e o tronco, despois os bronquiolos son como as polas máis finiñas, non? E é unha enfermedade que hai, o que pasa é que se acumula moitísimo moco, non é como un asma que o que pasa é que están cerrados os bronquios, sino os bronquiolos, que son os bronquios máis pequeniños, están cheos de moco. En uns nenos que non son capaces de mobilizar ese moco. E con dificultad respiratoria, que moitas veces necesitan ingresar, que ademais, cando os ves o segundo ou terceiro día, a maioría ingresan o cuarto ou quinto sexto día, que eu, por exemplo, que non temos UCI no Barbanza, este ano trasladamos, creo que 4 para o UCI do clínico, por ahora. Un foi directamente desde urxencias, pero 3 foron despois dos días ingresados, porque é unha enfermedade que vai evolucionando e tú tes, pois, o médico, o pediatra de atención primaria, se ve un neno de 15 días que está empezando con unha bronquiolitis, dice, bueno, ahora non está para nada, porque non temos un tratamento para facer máis corta a enfermedade. Solo damos tratamento cando o neno está mal para axudarlle a sobrelevar esa dificultad respiratoria. Entonces, claro, teño que volver a ver mañán, porque hasta o quinto sexto día suelen empeorar, despois en torno ao sexto sétimo empezan a mellorar. É verdad que despois son nenos que se te enquistan porque os tres ingresados dices, va, está moi ben, empezas a baixar medicación e se te volven a poñer mal outra vez. Eso, que a mellor o octavo día o día que trasladas a UCI. Entonces, son nenos que dan moito traballo. Dan moito traballo porque estás aí a ver como está mañán. Eu cando os vexo que levan, que me veñen, non, leva, cantos días leva? 7 días, digo, bueno, ven, xa podemos ver que isto va a ser el tope. Pero se me dice 24 horas, digo, uff, a ver, pode pasar toda a enfermedade así, ou pode ser unha enfermedade que acabe necesitando ingreso, pero seguramente nas primeiras 24 ou 48 horas é raro que necesite ingreso, vale? Entón, isto fai que tamén xenere máis traballo. Eso é o habitual, o sea, o que vos decía do meu compañero que collía as vacacións en novembro. Collía as vacacións en novembro porque ali estamos sincitial. Vale? Hasta fai pouco aos vellos, a xente maior non se lle facía o sincitial, só se lle facía a gripe. Agora xa, como está de moda, se fai. Entón, vamos, a maioría dos que están ingresados agora broncópatas ten sincitial de comer. Pero nós lle temos moito máis respeto e moito máis medo, porque, por exemplo, no hospital se aísla un COVID, se aísla unha gripe A, pero en adultos non se aísla un sincitial. Non si. Non só poñemos sincitiales con sincitiales, gripes con gripes. A gripe tamén te pode facer unha bronquiolitis, pero é menos frecuente. Vale? A maioría dos nenos que pasan a gripe non fan bronquiolitis. A maioría dos que teñen un sincitial, sí. De feito, cando co COVID, teño que dicir que os primeiros, sí, os primeiros pequeniños que deron positivo, os ingresábamos, pero para mirar pa eles, para ver que pasaba. 15 días, COVID positivo. E agora realmente os ingresábamos porque non sabíamos que iba a pasar, non? Pero bueno, en 3 anos sí que se supimos que pasaba. Entón, últimamente, como a lo mellor me daba un COVID positivo de 3 semanas e decía, porque venía con fiebre, non sei que, e decían, bueno, es COVID positivo, entón vai estar. Digo, non, estou moi contenta que sea COVID positivo e non sea un sincitial, porque os COVID positivos, a 2 semanas, un mes, 2 meses, pasaban a súa casa con a piretal e un pouco, e moito colo, porque o que tiñan era fiebre, malestar general, pero nada máis, vale? O que vimos foi que eran nenos que se podían tratar en casa e por encima, nos menores dun mes, que se non sabes o que teñen, tens que facerlle analítica, por decirlo mal, COVID positivo, xa non teño que facer nada máis, xa sei que a fiebre por o COVID. Entón me miraban as nais e os pais cando dicen, non, perfecto, que sea un COVID, non quero que sea un sincitial. Porque o sincitial é o que fai que os nenos a principal causa de ingreso en menores de un ano. E eu diría que é a principal causa de ingreso en todos os servicios de pediatría. E despois temos as enfermedades que están aumentando. Que pasa? O que vos decía da limpeza fai que aparezcan outras enfermedades, non? A teoría da higiene. Agora, hai máis nenos alérxicos, hai moita máis diabetes tipo 1, que son enfermedades autoinmunes. As enfermedades autoinmunes son enfermedades nas que o organismo, o noso sistema inmune, se volve un pouco tolo, un moito, e en vez de
crear anticuerpos para atacar a virus, bacterias e hongos, crear anticuerpos para atacar algunha célula de algún, no caso de diabetes tipo 1, do páncreas, das células que producen insulina, no caso das tiroiditis do tiroides, artritis reumatoide, a celíaca tamén é un antiinmune, muitísimas enfermedades que están aí aparecendo, vale? Fixaros, a diabetes mellitus tipo 1, a tipo 1, cando temos a idea de diabetes, temos un pouco a diabetes tipo 2, que a relacionamos un pouco con exceso de peso, non facer moito ejercicio, e que controlamos con dieta, con alguna pastilla, e que sabemos que a cabo de uns anos, a mellor acaba necesitando insulina, ahora hai moitos máis antidiabéticos que antes, que estábamos, pero bueno, a diabetes tipo 1 é os que teñen que usar insulina desde o punto 1, desde o primeiro minuto, é unha enfermedad que antes de que descubriran a insulina e empezaran a extraer insulina, os pacientes morrían uns meses morrían. Ahora é unha diabetes como moito máis complicada, porque o teu organismo, normalmente na tipo 1 hai como unha resistencia a insulina. Eu teño insulina, pero necesito máis porque digamos, a grasa que teño fai que o meu corpo se resista ao traballo da insulina, necesito máis cantidad, pero na diabetes tipo 1 prácticamente non teñen insulina, vale? Entonces, a principio ten unha boquiña que chamamos que está na lúa de mel, e en un ano así xa non teñen ningún prácticamente. Entonces, é complexo porque o noso organismo é moito máis inteligente que todos os artefactos que temos en que agora a diabetes, temos sensores, temos bombas, pero non é tan inteligente como o noso organismo, que empeza a subir un pouco a glucosa, xa empeza a botar un pouco, o meu páncreas empeza a botar un poquinho de insulina, unhas cantidades moi pequenas. Aquí os pacientes teñen que controlar todos os hidratos que comen, o exercicio que fan, meterse insulina, facer, o sea, é unha enfermedade moi complicada. O que vos decía, é moi interesante intelectualmente para min, pero recoñezo que para quen lle toca é unha enfermedade que son pacientes que teñen que estar tomando eles ou as súas familias decisións 40, 50, 60, 70 veces ao día. Estamos falando de que en estes momentos temos unha incidencia de 5 de cada 1000. Quero dicir que en un cupo como daqui ten que haber 2, 3 nenos con diabetes tipo 1, vale? O asma xa nos movemos en 10 de cada 100, a media de España, nos aquí na costa galega un poquinho máis alta, vale? Nos movemos en 15 de 16. Xa, o asma é a enfermedade crónica máis frecuente en pediatría. Temos tamén dous tipos de asma. Temos a asma dos nenos pequenos, que é unha asma inducida por virus, que son nenos que fan crisis de asma mentras están aprendendo a inmunizarse coas infecciones víricas, pero que en 5, 6, 7 anos é un asma que desaparece, e aí se te dice, eu fui un asmático de pequeno. Normalmente son pacientes non alérxicos que teñen esa asma inducida por virus, e despois nos queda a asma dos pacientes que hai en componentes de alerxia, de atopia, anda que hai algunha que non hai, pero nos nenos maiores xa é máis raro, menos frecuente a non relacionada coa alerxia, mentras que nos pequeniños é a reina. Tamén é a enfermedade crónica máis frecuente, vale? En pediatría, vale. E despois, igual que nos adultos, estamos aumentándonos a obesidade e o sobrepeso, vale? E todo o que iso leva de cara ao futuro. Se dice que estamos ante as primeiras xeracións que van a ter unha esperanza de vida menor que os seus pais, porque, digamos, melloramos a esperanza de vida por as cuestiones infecciosas e estamos empeorando por as cuestiones máis relacionadas con os modos de vida. Modos de vida que a veces son imposibles, o sea, por moito que tú seas un talibán de un modo de vida sano, vives en este mundo, vives en unha situación menos sana que antes, vale? Hai moitos factores que non somos capaces de controlar, vale? E o que se ve é que esas enfermedades autoinmunes están aumentando. E, por exemplo, ese aumento da diabetes tipo 1 non ten relación con que sean familias que están comen fatal, que non sei que, non.
son unhas variables que están aquí e que moitas veces non podemos controlar como familia, vale? Podemos intentalo, pero non é tan fácil, non? Non é tan fácil. Por varias cousas, non? E poño aquí fundamentalmente hábitos de alimentación e actividade física. Podemos empezar primeiro por a actividade física, que é como máis fácil. Eu iba á escola, facía un recorrido 4 veces ao día, de ben casi 2 kilómetros. Iba pola mañá, volvía a comer, volvía a ir. Eso non o fai ningún neno de 7, eso facía con 7 anos. Meu pai, xa daquela, tiña coche e nos levaba en coche cando chovía, que tiña un R12 e íbamos no coche collendo a outras nenas que os pais non tiñan coche que iban coa chuvia. Entón, acabábamos no coche 12, no R12 acabábamos 12, o ese día no tal, pero esos días que chovía moito que nos iba levando. Pero a realidad é que tiñamos un modo de vida que nos obligaba a facer máis exercicio, non? Agora casi temos que ter actividades extraescolares para facelo, porque agora ou vives xusto no centro ou vas a ir en coche ou en bus. Entón, algo tan fácil como eso, o tipo de xogos, o sea, o tipo de xogos. Antes estabas moito máis tempo na rúa facendo, agora casi a actividade é programada, como a dos adultos, que vamos ao gimnasio, vamos a correr de forma programada. Agora moitos nenos tamén, é nas actividades que fan programada. Nos antes tiñamos moitas menos actividades extraescolares, pero es que salías á rúa e de repente oías un grito que te chamaba a tua nai e subías a comer a merenda, subías a cenar, non sei que, ou empezaba a facerse de noite e dices, ai, teño que subir. Claro, eso hoxe en día, bueno, canto máis rural máis se pode facer eso, pero bueno, pero non se fai como se facía antes, eso sabemos todos, canto máis rural máis, pero bueno. E despois a alimentación, non? Bueno, cando eu empecé na Barbanza, o 60% da población ni siquiera empezaba, o sea, el 60% dos nenos que dos 100 primeiros nenos que naceron na Barbanza, 60 a súa nai non os puso a teta. Empezaron directamente con biberón. Non hubo, antes de empezar cualquier problema. Claro, nesos primeros 6 meses se está generando as nosas posibilidades de ser obeso de maior van moi en relación con a alimentación nos nosos primeiros 6 meses un ano de vida, non? E coa historia da inmunidade que vos decía, cada mamífero está programado para poñerse en contacto ao principio con proteínas da súa propia especie e nos estamos metendo proteínas de vaca, vale? Entón, eso fai que o sistema inmune funcione de forma diferente, inmaduro empeza a funcionar de forma diferente. E despois, cada vez temos como máis naturalizado a introducción da alimentación complementaria con cousas elaboradas. Parece que cando decimos que é un elaborado pensamos en unha pizza ou en unha tortilla desas que venden feitas. Non, elaborado é un potito, e elaborado é o jamón york, o jamón cocido e o pavo. Eso é un elaborado. Normalizamos tanto que a alimentación, o sea, tenemos demasiado normalizado introducir eso, empezar cos alimentos elaborados. Porque os come mellor co de casa, home, es que están feitos para que coman mellor que o de casa, están feitos para que comas demais. Teñen máis azúcar, vamos a ver, eu teño que confesar aquí que durante os 6 anos de carreira desayunai 2 donuts todos os días. Non, es que un donus comes un donus e o corpo te pide 2. Tú te tomas unha hamburguesa do McDonald's e o corpo te pide a segunda. E te acabas de comer unha zampada de calorías. Pero todos esos elaborados levan o azúcar fai que queras comer máis, non? Son cousas que te fan comer máis. Entonces, se eu empezo con potitos, va a ser moi difícil que despois lle sea capaz de meter alimentos feitos na casa. Porque na casa non lle pode azúcar, non lle pode nada, non lle pode non sei. O que levan os elaborados o sabes cando eres unha persona alérxica, non? Claro, cando tú eres alérxico ao ovo, eres alérxico ao leite, todos aquí sabemos como se fai un chourizo. Máis ou menos porque, bueno, ainda
temos, non? Vimos facelos ou tal. E claro, dicen, non, es que leva leite. Tú, como que o chorizo leva leite? Ou que ten fariña, ou que ten ovo. Pois sí. Pois bueno, tamén a veces, cando vemos o ses, que decimos horror, non sei de memoria, pero cando lle dou os alérxicos ao ovo, a yema se utiliza moito para teñir, para darle un color amarelo, entón a veces un E que ves ali é yema de ovo, e ou é a albúmina, ou é a clara do ovo que se utiliza para darlle esponjosidade. Entonces, claro, ou levan fariña ou suero de leite porque é máis barato que a carne. Entonces, no xamón cocido leva eso porque para meter chicha máis barata. Entonces, temos demasiado normalizado o consumo de elaborados, vale? Temos normalizado eso. Eu, cando estou nun parque, vexo que os nenos toman zumos que veñen en tetrabric, batidos que veñen en tetrabric, galletas. Claro, son da xeración de que na miña casa había unha caixa de galletas surtidas que estábamos así, cando viñan as visitas, e decíamos que non colla esa, que non colla esa. Porque, claro, hasta que viñan as visitas, non tomaban, despois tomaban as galletas, as que quedaban, e entón dicen, ai, a miña favorita que non a toma. Claro, ese é un concepto que os nenos da hora non entenden. Non entenden, pero tú, se vos analizades o que se... E por encima pensamos que estamos dando ben porque estamos dando zumo, estamos dando... Nos parece que é todo moi natural. Estamos moi metidos nos elaborados. Vale, moi iso e bueno, e que pasa con eso tamén? Que estamos educando paladares a esos elaborados, que están pensados para que nos fagamos adictos a esas cousas, vale? Para que sigamos comendo eso, non? Non sei se coñecedes o famoso plato. Bueno, ese plato dice que isto, a mitad do plato ten que ser verdura e froita, e aquí serían os hidratos e aquí as proteínas. Os únicos seres que comen así prácticamente son os bebés co triturado. Porque sí que é verdad que vos pensade, cando facedes un triturado para un bebé, o que botades de verdura, eso xa non o volve a tomar o bebé na súa vida. O sea, ese neno, cando empezamos, xa, non mantemos, deberíamos manter esa proporción cando pasamos dos triturados. E non o facemos. Non o facemos. Antes, sí que se facía máis porque era... Porque, bueno, as embarazadas recientes se daban a galiña porque a mellor es que era a carne que comían, quero dicir, ela vai comer algo de grasa, o sea, se lle reservaba porque incluso polo era para días especiales, non? Entonces, realmente eu penso que ese plato solo cumplen os bebés que non toman elaborados e que súa nai fai o puré, porque aí sí que tomas unha cantidad de verduras que é a mitad do plato. No momento que tal... Non digo que nadie, pero costa moito facer esa proporción, que sería a mitad verdura e fruta. Claro, aquí, en este cuadradito, que van os hidratos, se incluye pan. Eu digo eu que son adicta a pan, vamos. Non, es que aí nos costa, non? Bueno, nos costa mellor porque a mellor temos máis metido na cabeza que o que creemos, o de... que claro, os meus pais, os meus abuelos relacionaban non ter bastante carne ou bastante peixera porque non se podía, non? Entonces, agora parece que o plato ten que ser fundamentalmente carne ou peixe, non? Porque temos ese, e un pouco a idea de que penso que ahora está cambiando un pouco, non? Pero bueno, a idea de que, bueno, polo menos se coma peixe, se non toma verdura, da igual, non? Se o neno come pouco, polo menos que come peixe e a carne. Non lle damos, o sea, estamos moi que a parte proteica é a máis importante, non? Entonces, nos parece máis importante que tome esa, se non come nada, polo menos se come o peixe, pois bueno, non pensamos, non, ten que tomar algo máis de verdura, ten que tomar algo máis de fruta. Eu e moitos nenos que vexo na consulta por estreñimiento, cando fago a historia, o problema é que toman muitísimos lactos e moi pouca verdura e moi pouca fruta. Porque claro, é moi fácil que dou un yogur elaborado, recordade, pero me parece que é moi sano. Entonces, cando o primeiro, unha das cousas que teño que cambiar é menos lácteo e máis froita.
porque cando ves en estes nenos que tens é un patrón, despois hai tal, pero é un patrón bastante repetido nos nenos pequenos con estreñimiento de 3-4 anos que toman muitísimo lácteo e moi pouca froita e a mellor a verdura. No paso ese do puré, do triturado a comer por trozos, as verduras se nos van no cambio. Entón, bueno, isto é máis que nada unha reflexión, porque ese é o futuro, e iso que fai que as novas xeracións vayan a ter peor esperanza de vida que nós. Non é... Temos que reflexionar sobre iso, vale? Eu penso que ahora sí que hai un cambio en ese sentido, non? Pero bueno, é verdad que comer que o máis barato é comer elaborado. O máis barato é comer elaborado. Se ti queres, xa digo, se ti queres facer unha pizza na tua casa amasando e facendo, fijo que te sale moito máis cara que as que compras feitas no super. Eso é unha realidade. Entón, realmente, en este momento, que por encima ademais temos crisis, de feito, a obesidade fai 80 anos estaba unida a clase alta, en estes momentos está unida a un nivel socioeconómico máis baixo, porque é moito máis caro comer ben. E, bueno, en unha zona como esta hai máis produción para autoconsumo, temos, non é mesmo que unha cidade, en ese sentido, non? Pois, moita xente ten a propia ou a abuela que si que cultiva, e iso nos fai que as verduras non sean tan caras, pero senón os vegetales son moi caros. Eu a veces, cando estou na cola do supermercado, vexo os carros e vexo as persoas, o sea, nais con fillos, digo, claro, ese carro, non, eu poño de exemplo, eu tuve un paciente que me mandaron, foi a urgencias por un traumatismo, non sei, era unha cousa que non tiña nada que ver. E a médica que o veu, unha médica de familia, veu que tiña un neno que estaba obeso, con moitas estrías, e xa me mandou a consulta. Ese neno era un neno de 14 anos que pesaba 100 e pico kilos. Solo conseguín un cambio na súa modo de vida, que implicou máis de 20 kilos de pérdida de peso. E o cambio era que ese neno non bebía agua, tomaba unha botella de Fanta todos os días. Foi o único cambio que conseguí. Non conseguí ni que empezara a fazer máis exercicio, ni cambio, pero o único que conseguí foi que a súa nai lo levara Fanta de naranja a casa e simplemente con eso adelgazou 20 kilos. Estamos... e non conseguí máis. Claro, baixou os 20 kilos, seguía estando obeso, pero bueno, bastante, foi o único que conseguí. Pero claro, tamén é verdad, porque é un neno de 14 anos, pero ten que haber unha botella de 1,5 litro de Fanta todos os días en esa casa. Eso tamén para a reflexión, non? O neno toma iso porque o hai, senón non o vai a tomar. E despois, eu poño aquí que non aprendemos do confinamento. Porque eu pensei, sinceramente, que íbamos a aprender algo, que íbamos a ser como os asiáticos, que nos íbamos a poñer un poquito máis a mascarilla. Pero penso que o problema é que a mascarilla nos estigmatiza, nos pasa un pouco como o VIH. Si eu gravo con mascarilla pola calle, todo o mundo va a pensar que teño COVID en ese momento. E non, debería tomarla cada vez que estou acatarrada, non? E mira, en isto digo que os pediatras somos totalmente irracionales, se o digo, porque antes do COVID era bastante habitual que cando nos íbamos a pasar visita aos recién nacidos nos puséramos máis... Isto un pouco acatarrado, eu vou a poñer unha mascarilla. Nos poñamos unha cirúrgica. Acabamos de ver os recién nacidos, nos quitábamos a mascarilla, a ver lactantes, a estar cos compañeros... Só nos poñamos a mascarilla para ir a ver os recién nacidos. Porque sí que teñemos metido... Eu sempre digo as nais con os recién nacidos que son como a xente que está en quimioterapia. A xente en quimioterapia ten as defensas baixas, os recién nacidos teñen as defensas inmaduras. Entón teñen o mesmo problema. Entón, ahora, despois co COVID decía, isto que facíamos requere botarnos gente, porque poñíamos para ver os recién nacidos. E eu penso que, e unha das cousas que nos está pasando, a xente dice que foi moito polas mascarillas, o que nos está pasando cos nenos, os nenos nos infectaban non só polas mascarillas, porque os nenos pequenos, moitos non usaban, nas guarderías non usaban mascarillas. A gran diferencia era que os nenos enfermos non iban nin a guardería nin a escola. E que moitos nenos non foron á gardería porque as familias optaron por facer o sacrificio de que non foran á gardería.
Entonces, o que pasaba é que non había efecto dominó. O típico que dice a profe, hoxe de 15 me viñeron 4. Porque tamén é verdad que nos traballos tiñamos o neno tosía e tú decías no cole e nos traballos te deixaban teletraballar ou que non ir a traballar esos días mentre o neno tosía, eso. Ahora, se volvemos a ten febrícula, meto yo gansi e vai a cole. Xa non só para tos. Entón, ese efecto, tamén é verdad que ahora estamos pagando que non están, temos a nenos de 3 generacións sin inmunizar, e entonces o que normalmente veíamos nos 2 primeiros anos de guardería, os que non iban a guardería en 3-4 anos, ora, todos xuntos este ano, e co sincitial. Entón temos a bomba perfecta. Bueno, e a cabellera así... Bien. Amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Tutto il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Amore, io ti amo a te, ti voglio bene. Il cielo teste sarà di nostro amore. Se così resta con me, io con te sempre, dalla vita sarò con il mio cuore. Il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Se tu lontano ti vai sarò